O Partido Popular importa de moito demografía deste país, por eso desde que goberna o señor Feijóo cada ano somos 10.000 galegos e galegas menos. A mellor é mellor que empecen a non preocuparse tanto. A solución é moito máis fácil que falar de plan de dinamización. Se vostedes conseguiran que neste país houvese traballo, traballo digno para a xente boza, neste país xa verían vostedes como iba a medrar a poboación. Pero vostedes, desde que chegaron, o único que fan é botar a xente moza para fora. Tan sinxelo como eso, deixense de facer plans que costan diñeiro e nada. Fóñense a traballar para darlle traballo a xente e revertirán a situación. Por tanto, menos vaciles coa oposición. Ben, a proposta que hoxe traemos aquí é sobre o plan director da Rede Natura, que segue a liña do Partido Popular de desprotección do rural, de desprotección dos valores ambientais paisaxísticos e naturais para dar entrada ao negocio das grandes empresas mineiras, acuícolas, eólicas, etc. Co único objetivo. Este plan director, aprobado recentemente, supón o abandono da proposta da Xunta de Galicia de 2011 da ampliación da zona, ampliación que lle foi requerida pola Unión Europea posto que Galiza non cumple coa Directiva Europea de Protección de Hábitats de Interés. Esa petición da Unión Europea é debido tamén a que Galicia é unha das nacións con menos espacios protegidos. Ten un 11,7% de espacio de natura frente ao 23,1% do Estado español, por exemplo. Agora, o Goberno da Xunta desiste expresamente da mesma, aprobando un plan director no que ni hai ampliación da delimitación dos LIC existentes, ni se aproban novos LIC. No plan director aprobado polo Decreto 37/2014 non se contén nin a máis mínima xustificación ante tal desestimento da súa proposta de ampliación do 2012. Ao contrario, na exposición de motivos considerase que como resultado de ditos períodos de exposición ao público 2011-2012, entre aspas, acordaronse unha serie de modificacións para a mellora do documento. Ou seja, que para o Goberno do Partido Popular a reducción da protección é unha mellora do documento. Segundo, supón a degradación, a desprotección e a desvalorización da Rede Natura. O plan director da Rede Natura realiza, señora presidenta, na bancada popular a veces tamén necesita unha chamada. Vamos a ver, esa decisión, si teño que facer eso, non guste de continuidade, déiseme a mí a moderar. Sí, sí, pero... Digo é vostede, xa con vostede. Que tenga unha igualdade de vida. Porque se eu escoito, vostede ten que escoito a pena. Eu escoito. Agradezco que me recorde. Moitas gracias. Te veía. O plan director realiza unha zonificación homoxénea na Rede Natura que supón, en realidade, a degradación e a desprotección da mesma, que se entende que se estende tamén aos LIC e que se entende tamén aos LIC que conta cun plan de ordenación de recursos naturais xa aprobado. Resultado do cal, a zona 1, ademais, o maior nivel de preservación dos valores ambientales é ampliamente minoritaria, mesmo el LIC, que maior ambiental, de maior valor ambiental, de acordo co propio plan de ordenación de recursos naturais. A regulación de usos e actividades é contrario aos valores da preservación da Rede Natura que se contenen nas disposicións europeas. En primeiro lugar, a prevalencia deste instrumento, o plan director da Rede Natura, sobre os plans e proxectos sectoriais, pode ser excepcionada simplemente por razóns imperiosas de interese público de primeira orden. Artigo 4. Se que o plan director da Rede Natura precise a súa natureza, co cal queda o arbitro discrecional do poder político. A maior abondamento, o plan director prevé que, aínda no suposto de evaluación ambiental negativa, poderás autorizar usos e actividades por razóns imperiosas de interese público de primeira orden, incluídas razóns de índole social ou económica, artigo 26, o cal supón unha auténtica coladeira xeralizada en contra dos valores ambientais que se pretenden, con que se din pretender, proteger e conservar. Prevalece, unha vez máis, o interese económico sobre o ambiental. En segundo lugar, o plan director non só prevé a continuidade das explotacións mineiras extractivas existentes, senón que permítese con carácter excepcional novas actividades en áreas declaradas como de potencial mineiro, de acordo cun plan sectorial, aínda non aprobado, plan sectorial de actividades extractivas, ou en concellos mineiros. Ello para todas as zonas da Rede Natura, de conformidade cos artigos 23 e 68. Do mesmo xeito, considerase autorizables a nivel xeral a actividade acuícola, eólica e hidráulica. En terceiro lugar, aínda que a Rede Natura se declara a nivel xeral como de exclusión para actividades mineiras a ceo aberto, ampárase a ampliación das existentes,
condicionada únicamente a unha axeitada avaliación das súas repercusións ambientais, o mesmo que respecto da repotenciación dos parques eólicos e a modernización ou ampliación dos aproveitamentos hidráulicos. O réxime normativo relativo ás actividades extractivas a ceo aberto é perverso. Mentre no plan director se anuncia unha exclusión para as novas actividades, non para as existentes que se consolidan, mesmo as ilegais, o propio plan director remite o réxime de autorización a un plan sectorial de actividades extractivas que está en trámite, instrumento de natureza non ambiental. Dito plan sectorial, ademais, non é outra cousa que un instrumento de planificación de política mineira, ou mesmamente a declaración dun concello como mineiro, que permite que a Xunta poida declarar un concello como mineiro previa solicitude ao respecto do propio concello, o cal ampara de acordo co decreto 37/2014 a inaplicación do réxime de exclusión. De xeito que o plan sectorial de industrias de actividades extractivas vai amparar legalmente non só as actividades existentes, tamén as ilegais, insisto, e a súa ampliación, senón tamén as novas que se proxecten na rede Natura, en calquera das tres zonas, tamén na primeira, na de máxima protección. E ademais, no plan sectorial de actividades extractivas, xa se anticipaba o que aquí se está a propoñer. Decía, entre aspas, repito, algúns proxectos de extracción poden resultar mesmo beneficiosos para a biodiversidade ou proporcionar nichos ecolóxicos de calidade. A cualificación fúnebre de nichos é ambientalmente moi apropiada para este plan, que considera a Galiza como unha mina real ou potencial todo o territorio. De xeito que este plan director remite ao plan sectorial tanto a legalización das actividades mineiras existentes na rede Natura como a habilitación normativa para a súa ampliación ou autorización de novos proxectos. Un plan sectorial que expresamente vai amparar a actividade mineira en toda a rede Natura. Así o di expresamente a memoria do dito plan sectorial cando despois de pôr de manifesto a situación de ilegalidade e imposibilidade da legalización anterior das actividades extractivas en espacios protegidos anterior, e algo que se pretende subsanar, di outra vez, deríbase do anterior a urxente necesidade da redacción e aprobación do plan sectorial de actividades extractivas, por entenderse que a regularización das actividades extractivas, a ampliación das existentes ou a implantación de novas actividades en determinadas categorías de rústico especialmente protegido polos seus valores ambientais, ecolóxicos ou paisaxísticos ou por aplicación das determinacións da legislación de carácter sectorial, debe ser analizado desde un instrumento de ordenación territorial como o plan sectorial de actividades extractivas. Por lo tanto, vai prevalecer o plan sectorial de actividades extractivas, que considera que todo o territorio é susceptible de ser unha explotación mineira. Por lo tanto, dito isto, podería seguir con moitos máis casos. A expansión urbanística tamén prevese excepción da expansión urbanística en espacios de rede Natura sempre que se considere de interese público. Non se precisa nada máis que sexa de interese público. Podemos ter, unha vez que se aprobe, ademais, a lei do solo, que entra perfectamente, encaixa perfectamente con isto, podemos ter unha urbanización con campo de bosque nos Ancares, que seguramente o que vostedes pretenden. Sí, señor, con esta legislación é posible. Con esta legislación é posible legalizar as minas ilegais, ampliadas e abrir novas minas. Por lo tanto, o que nos pedimos é que se derogue este plan director, que se derogue este plan director, e ademais agradecemos a emenda do Bloque Nacionalista Galego que venga a complementar moito millón a nosa proposta, que se elabore unha nova normativa que brinde a preservación dos espacios ambientalmente valiosos e que se amplíen as zonas de protección da natureza. É evidente que o Partido Popular a súa aposta é diametralmente oposta. O futuro para o Partido Popular é poñer a disposición das grandes empresas o 90% do territorio galego que é o solo rústico. Eso xa sabemos, pola lei do solo que pretenden aprobar, por este plan director, polo plan sectorial de actividades extractivas, polo plan eólico. Vostedes queren poñer a súa disposición todo o territorio, pero nós non, porque nós precisamente o que queremos é que non siga pasando o que pasa cando vostedes gobernan, é que en Galicia cada vez somos menos, cada vez somos máis pobres, cada vez vivimos peor, e iso é resultado fundamentalmente das políticas que vostedes levan realizando neste país 80% do tempo nesta democracia. E vostedes, que son especialistas en que parece que aquí acaban de empezar a gobernar, teñen que saber que vostedes gobernaron aquí a maior parte do tempo
e a situación actual de despoboamento deste país e de empobrecemento deste país é fundamentalmente responsabilidade do Partido Popular. Nada máis, señor.